teño por aí escritos uns cuantos capítulos dun libro que se quería titular, que non sei se o acabarei de escribir nunca, Quéroche. E teño tal cual, non? É dicir, a primeira páxina do documento é Quéroche, como para coidar de ti ou deixarte ir se así o desexas. Eu creo cegamente no amor como algo que é así. Que pasa se isto se interpreta mal? Por exemplo, para deixarte ir se así o desexas e cando volvas estou aquí, non. Soltar. Que se di da psicoloxía, aprender a soltar. Eu soltei. Xa está. E seguín, e voei. E andei o meu camiño, sin persoas, non? Que decidiron ir, que decidiron marchar. Simplemente non podes volver, porque eu non estou no mesmo lugar. O lugar onde eu estaba contigo, eu xa o abandonei, non? A vida é un camiño. Camiñamos. Imos topando xente. Camiñamos de par desa xente. Pero a veces non, nalgún momento, non levamos o mesmo paso. Pero andamos. Seguimos andando. Por iso non hai volta atrás. Cando volvas ao lugar onde me soltaches, eu xa non vou estar. Porque ando.